Os comerciantes da contorna da Praza de Asorei en Cambados unen forzas para exixir ao Concello que reabran a zona ao tráfico. Os vendedores din que o peche está a afectar as vendas nos seus negocios. Critican que esta decisión se fixo sen contar con eles e sen ningún tipo de planificación. Que tal, saúdos? Queixas dos comerciantes en Cambados e concentración da veciñanza en Palmeira. A presión veciñal evitou a instalación dunha antena de máis de 40 metros de altura nunha parcela pegada ás vivendas e moi próxima ao colexio de Palmeira. Foron os propios residentes da zona os que alertaron ao Concello que, tras comprobar que a obra carecía dunha serie de permisos e informes sectoriais, procedeu á súa paralización. As monxas poderán levar da igrexa de Santa Clara en Pontevedra o retablo dos desamparados. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta deu luz verde a este traslado despois de desbotar o recurso presentado pola Deputación de Pontevedra contra a reclamación da orde relixiosa. O Concello de Poio ten listo o orzamento para o 2025. As contas ascenden a 14,3 millóns de euros e, segundo o goberno local, son sociais, realistas e pensadas nas persoas. O proxecto inclúe, ademais, unha redución de impostos, entre eles o do IBI para as familias numerosas. Meis prepárase para un dos seus grandes clásicos do Nadal. Falamos, como non, da Feira do Galo de Curral, unha cita que terá lugar o vindeiro día 22 no Mosteiro. As criadoras calculan que este ano venderán uns 250 exemplares a un prezo de 12 euros o kilo. Para animar as vendas, o Concello organiza de forma paralela para ese día un mercado de Nadal e a visita de Papá Noel. En Ribeira acollerá o domingo 29 de decembro a 14ª ruta BTT de Nadal. Na proba prevese unha participación duns 300 ciclistas. Está organizada polo Concello en colaboración cos clubes Os Saltamontes, Arousa-Neo e a Asociación de Veciños de Carreira. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Os comerciantes da contorna da Praza de Asorei en Cambados unen forzas para exixir ao Concello que reabran a zona ao tráfico. Os vendedores din que o peche está a afectar as vendas nos seus negocios. Critican que esa medida se fixo sen contar con eles e sen ningún tipo de planificación. Logo de recoller 700 sinaturas e propoñerlle ao goberno local unha dúcia de medidas, lamentan que o concelleiro responsable dese peche, José Ramón Abal, non sente falar con eles. Que se reabra o tráfico xa á Praza de Asorei de Cambados. Esa é a petición tallante que fan os comerciantes da zona, que aseguran que dende que os coches xa non circulan por aquí, as súas vendas están a caer. Desde que se pechou a calle baixaron moitísimas ventas. Era unha calle moi transitada por xente, e sobre todo as tardes, as mañáns ainda podes ver pasar algo, porque a xente baixa á plaza, ao mercado, pero as tardes, a partir das 6:30 que se fai de noite, non hai nadie. Estamos gravemente afectados. Todos os negocios nos baixaron as ventas. No caso da farmacia non teñen nin sitio onde poñer os coches cada vez que van. Entón, vemos que estamos moi afectados e que el non toma cartas no asunto. Refírese o concelleiro de Obras e Seguridade Cidadá, José Ramón Abal, impulsor desta peonalización. Non sabemos nada del, seguimos en unha reunión, nos recollemos 700 firmas que nos comprometen, a verdade, a buscar unha solución e a sentarnos. Ademais desas 700 sinaturas, din que teñen 13 propostas para planificar con xeito a peonalización da zona. Din que se fixo as bravas e que as medidas tomadas non son as correctas. O que non podemos facer isto é sin planificar. Dun día para outro poñéndonos uns macetóns na calle sin poder pasar e sin ter en conta as nosas necesidades, xa non dos negocios tamén, sino dos propios veciños. Tamén se queixan da eliminación de prazas de estacionamento ou do cambio das zonas de carga e descarga. Os repartidores tamén molestos. Que volva a estar como estaba antes ou que te deixen pasar pola calle X tempo para repartir, para poder chegar hasta Fefiñáns, pasas que teñes un hora ou 2 horas, aparcas, descargas e baste, non botar aquí todo o día. Como está na cidade de Pontevedra, os carga e descargas, podes entrar na zona urbana ou monumental, descargas ali 2 minutos e colles e baste, pero que aquí non te deixan entrar nin ali nada, cortaron radicalmente. Eso notase que o señor que fixo isto non ven el a repartir. Os comerciantes reclaman que se dea cumprimento á moción do PP para reabrir a vía que foi aprobada no último pleno porque o grupo de goberno estaba en minoría logo de que os concelleros do BNG abandonasen a sesión. Nos non entendemos, é dicir, fomos a un pleno, o pleno foi aprobado, isto é unha democracia.
ten que facelo, e os seus socios de goberno tamén lle teñen que instar a facelo. Din que agora queren que volva o tráfico e logo sentar a falar. Que dialoguen con nosotros, que non nos digan un no porque sí, porque é un capricho. Non nos dan unha razón lóxica, din que é seguridade vial, pero a ver, aquí nunca houve un accidente. Por lo menos que nos den opcións, que o fagan ben, non poden poñer dúas macetas, teñen que facer ben. E de cara ao futuro, No verano que o corten o tráfico, ou senón que o fagan ben, que den unha opción dun aparcamento preto, que o corten, pero que nos den un aparcamento. Se non hai un aparcamento e non hai onde aparcar, a xente non vai vir. A xente vai moi despacio en coches, prácticamente nin hai coches, porque se hai parking arriba, aquí prácticamente baixan andando. e conclúen que este vai ser un Nadal moi complicado para eles porque o peche hai que sumar tamén o traslado da aldea de Nadal de Fefiñáns á praza do Concello, o que resta tamén a esta zona afluencia de público. A presión veciñal evitou a instalación dunha antena de máis de 40 metros de altura en Palmeira, nunha parcela pegada ás vivendas e moi próximo ao colexio. Foron os residentes da zona os que alertaron o Concello que, logo de comprobar que a obra carecía dunha serie de permisos e informes sectoriais, procedeu á súa paralización. Os veciños de Palmeira en pé de guerra para evitar a instalación dunha antena de telefonía moi próxima ás vivendas. Hai uns días observaban con estupefacción como se iniciaban os traballos de montaxe desta infraestrutura de máis de 40 metros nunha parcela da Lomba. Isto foi chegar o lunes e poñeren. Eu viña andando e vin aquí 3 furgonetas e dixolle eu, ojo, isto para que é? É que queremos poñer aí unha antena para que? De telefonía. E foi cando quedei, dixen eu, ainda máis basura para aquí, para a Lomba. E foi cando despois nos reunimos, porque isto supos o lunes, que antes non se sabía. Pensaban que iban a facer aquí un galpón ou calquera cousa, que isto todo foi así, repentino. Trátase dunha zona moi poboada, con numerosas vivendas en a que se empraza tamén o colexio público da localidade. Eu falo como presidenta da AMPA do cole de aquí de Palmeira, eso que toda a comunidade educativa, pois e todos os papás, mamás e profes, pois tampouco estamos de acordo con que nos poñan isto aquí tan preto do cole, que son os nenos están aí moitas horas e durante moitos anos. Non sabemos como vai afectar e non queremos, estamos totalmente en contra. Hai que buscar outras alternativas, sobre todo para protexer tanto os maiores e a todos os que vivimos por aquí, como sobre todo os nosos nenos que están aí durante moitas horas e moitos anos. Ademais do impacto paisaxístico, temen que as ondas electromagnéticas poidan ter efectos prexudiciais sobre a saúde, tan só visibles a longo prazo. Vamos a ver moitos estudios e demais que non van a ser concluíntes de que non afectan á saúde e demais, pero eu considero que nós mesmos vamos a ser o propio estudio e despois de aquí a 25 anos dirán, pois sí, houbo máis incremento de cáncer, demais. Entón, vanos a afectar en todo, calidade de vida, de evaluación da zona, moita xente que estaba vindo aquí, incluso esta finca se mercou fai nada, fai apenas un mes, vai a deixar de invertir aquí na Lomba. Vai a afectar, non sabemos en que, nin durante canto tempo, pero vai nos a afectar a todos, a nós, aos maiores, aos nenos, temos o colexio aí ao lado, son moitos meniños que están aí no colexio, e nós tamén pois vamos para maiores. Non sabemos as ondas, o que dichicho, non sabemos as ondas, o tempo que nos afectarán, o que tardarán en afectarnos. Se ben entenden que a antena é necesaria para garantir a cobertura na parroquia, consideran que existen outras zonas máis afastadas das casas. Sabemos que son necesarias, pero non preto das casas e dos colexios. Más separado das vivendas, efectivamente, que teñen sitios para poñela. E además, nós non estamos en contra de que a poñan, simplemente que na a poñan tan cerca. Que a poñan no monte, Sabramonte. Non haberá monte moi ben del. Bueno, o Concello de Ribeira enviou unha mensaxe de tranquilidade aos veciños tras paralizar a instalación desa antena. Din que xa se está a buscar unha localización alternativa que non afecte a núcleos de poboación. Dende o Concello informaron que xa se procedeu á paralización da obra tras comprobar que carecía de algúns permisos e informes sectoriais. O alcalde indicou ademais que se atopa en conversas coa empresa promotora da instalación para buscar un emprazamento alternativo, máis afastado dos núcleos de poboación, pero que garanta tamén a cobertura telefónica da parroquia. O Goberno Municipal o que fixemos foi mandar a patrulla da Policía Local que vixía o urbanismo e paralizamos a obra ao detectar que non tiña todos os permisos regulamentarios presentados. Ademais, faltaba algún informe sectorial e, por tanto, dende o Goberno Municipal actuábamos de maneira áxil, dilixente, para que esa obra se paralizase.
Ao un tempo tamén eu mesmo como alcalde puiden falar co responsable da empresa que estaba instalando a antena para intentar mediar e buscar novas localizacións que poidan satisfacer non só a propia empresa, sino tamén os propios veciños e veciñas e que poida instalarse nun lugar máis alonxado das vivendas e non tan próximo a un centro escolar ou núcleo de poboación. Pola súa banda, o PP recrimina ao Goberno que teña autorizado esta infraestructura ao carón das vivendas, cando hai anos dende a oposición rexeitaban a instalación dunha antena no campo de fútbol de Bentín, moito máis alonxado da zona residencial, por posibles afeccións á saúde pública. Fai pois uns anos, creo que foi no 2016, o señor Pérez Barral, a cabeza do BNG, criticaba que se fose a colocar unha antena de características similares en Bentín, donde o campo de fútbol de Bentín, porque era mala para a saúde, porque era perxudicial, porque a Organización Mundial da Saúde, etcétera, etcétera, e que iba a loitar polos veciños, e agora, con el no goberno, estáse a tramitar unha autorización para poñer pegada a unha casa. E, polo tanto, ao mellor, a idea de poñela no campo de Bentín non era tan mala. E haberá que reconsiderar se ese é o lugar apropiado para ofrecerlle á empresa que vai a colocar a antena. Desconvocadas as concentracións da Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza no Centro de Saúde de Rianxo tras comprometerse a Xunta a ampliar o horario do PAC. Este mediodía celebrouse a última das protestas que viñan protagonizando cada venres tanto persoal sanitario como veciños para reclamar que se establecera unha quenda de tarde no servizo de urxencias, dotando do persoal médico e de enfermería necesario. Aínda que non indicaron prazos concretos, a xerencia da área sanitaria de Santiago e o Barbanza comprometeuse a facelo nos primeiros meses do vindeiro ano. Os sindicatos decidiron aparcar as protestas para darlle unha marxe de confianza á administración, pero non dubidarán en retomalas no caso de que non se cumpran os compromisos adquiridos. As monxas poderán levar da igrexa de Santa Clara en Pontevedra o retablo dos desamparados. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta deu luz verde ao traslado despois de desbotar o recurso presentado pola Deputación de Pontevedra contra a reclamación da orde relixiosa. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural reafírmase e autoriza as monxas clarisas a levar o retablo dos desamparados da igrexa do convento de Santa Clara. A decisión fora recorrida pola Deputación de Pontevedra hai uns meses. Cando houve o cambio de goberno da Diputación, pois empezaron as liadas. Non sei se por descoñecemento ou por mala fe, pero creo que non é exagerado dicir que o señor Domínguez pois portouse como un absoluto liante, o sea, liada tras liada. A decisión foi comunicada onte ao Concello Pontevedrés. Segundo Mosquera, non lle escolleu por sorpresa e que Patrimonio baseouse no mesmo criterio que empregou no caso doutras pezas que as monxas xa levaran despois da compra. É un obxecto de culto, sí. Aí vai haber culto. Non. Eu quero utilizar as clarisas para seguir, son propietaria e quero seguir usando para o culto. Sí, pois leve-o. É o argumento. A intención da orde relixiosa é trasladar o retablo ao convento de Santa Clara en Santiago de Compostela. Mosquera recordou que a Deputación tivo a oportunidade de mercar a peza, que estivo durante case 3 anos en depósito na igrexa pontevedresa. Estaba taxada en 74.000 euros. Error, parte, eu quixenlo explicar, non quixo entender nada, naquela famosa comisión de seguimento, que é a única vez que falou desto, non quixo pois moi ben. O vicepresidente provincial pola súa banda asegurou que se trata dun día triste para Pontevedra e insistiu en responsabilizar o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores e o anterior vicepresidente da Deputación, César Mosquera. Rafa Domínguez afirmou que se trata do maior espolio cultural, histórico e artístico dos séculos XX e XXI sufrido pola cidade. Ademais, confirmou que non abrirán unha guerra xudicial coas monxas, que recoñece como as propietarias lexítimas do retablo. O Concello de Poio ten listo o seu orzamento para 2025, as contas ascenden a 14,3 millóns de euros e, segundo o goberno local, son sociais, realistas e pensadas nas persoas. O proxecto inclúe ademais unha reducción de impostos, entre eles o do IBI para as familias numerosas. O Concello de Poio xa ten orzamento pro ano 2025. O goberno local presentou as súas contas que ascenden a 14,3 millóns de euros. Que son realmente uns orzamentos pensados nas persoas e uns orzamentos que o que realmente pretenden é
facer e dar resposta a unha demanda real de colectivos, de veciños e, sobre todo, pois un orzamento pensado tamén na débeda. É dicir, hai que recordar que nós cando chegamos a este concello nos atopamos cun concello que era o que máis débeda tiña de toda a provincia e o terceiro con máis débeda de toda Galicia. O proxecto aprobarase no pleno deste mes. Recolle unha reducción da débeda viva en máis de 860.000 euros no vindeiro ano, ata os 7 millóns. Tamén haberá unha baixada de impostos e taxas municipais. Por primeira vez en décadas baixar impostos no noso concello. Se van a baixar os impostos no que son os vados, na viñeta dos coches e o compromiso que tiñamos coas familias numerosas que se van a ver beneficiadas xa nestes orzamentos que para nós pois aminora o que son os ingresos, pero tamén de alguma maneira dar resposta a ese compromiso xa en campaña donde nos comprometíamos a baixarlle o IBI a esas familias numerosas. Por áreas, Benestar Social reserva 1,5 millóns de euros, mentres que para Cultura, Educación e Festexos a partida ascende aos 1,4 millóns. Deportes, pola súa banda, recibirá 450.000 euros, mentres que para lixo e xestión de residuos destínanse 1,7 millóns e para obras, servizos e urbanismo reservan 5,9 millóns de euros. Tamén é un reflexo dun presuposto que representa a un goberno único, é dicir, donde entre todas as concellerías se traballa dunha forma única, dunha forma coordinada para dar prioridade realmente aos servicios e ás obras e ás demandas que teñen os veciños. É un proxecto planificado, é un presuposto que o que pretende é pois dar un salto máis. En canto aos investimentos, o Concello reserva algo máis de 130.000 euros pros que se farán directamente con fondos municipais. A eles haberá que sumar outros proxectos en marcha coa colaboración da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra. E o BNG levou ao Parlamento Galego a situación dos centros de ensino de Boiro, ademais da cobertura das prazas de mestres especialistas en todos os centros, demandan a construción dunha cuberta na Escola Infantil de Praia Xardín. A Comisión Cuarta de Educación do Parlamento debatía a pasada tarde as necesidades dos centros de ensino de Boiro. A deputada Rosana Pérez demandaba á Xunta a incorporación dun especialista en PT para o IES A Cachada. O Instituto conta con máis dun cento de alumnos con necesidades de apoio específico. A Xunta de Galiza estaba advertida desde finais do curso pasado e en vista das previsións que se daban de especialistas para este ano, estaba advertida polo propio centro e pola propia AMPA de que un só PT, un só especialista, non chegaba para todos os nenos e nenas que teñen con necesidades educativas especiais. Quero lembrar que están falando en escritos dirixidos á propia Consellería, están falando tanto ao centro como a AMPA de máis de 100 nenos dunha matrícula total de casi 400, de máis de 100 nenos e nenas no IES A Cachada con necesidades educativas especiais. Pois ben, a Xunta que ven reiterando que a matrícula do IES A Cachada se reduciu, esquece contemplar a outra parte. É verdad que a matrícula se reduciu, pero hai outra parte que é a parte de que tamén se aumentaron os casos de nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Non é esta a única demanda presentada polos nacionalistas que denuncian os recortes nos centros de primaria, como é o caso do Colexio de Banqueiro, que pasou este curso a contar con tan só un coidador compartido co CEIP Praia Xardín. Que no Colexio de Abanqueiro un coidador pois é compartido con outro colexio, como é o de Praia Xardín, cando as necesidades educativas pois aumentaron e o que se necesita é que manden un coidador a maiores e non que se teña que estar compartindo o que existía. Pola contra, a Xunta argumenta que está garantida a correcta atención de todo o alumnado destes centros, que teñen unha ratio de alumnos por profesor inferior a 10, mellor que a media estatal. No caso concreto do IES A Cachada, indican que se mantén o número de especialistas dos pasados cursos, malia terse reducido a matrícula de alumnos. Ademais das necesidades de persoal, dende o BNG reclaman tamén melloras en infraestructuras educativas, como é a construción dunha cuberta na Galiña Azul de Praia Xardín para que as familias poidan resguardarse nos días de chuvia. Un dos clásicos do Nadal na comarca do Salnés é a Feira do Galo de Curral de Meis. Este ano as criadoras calculan que van poñer á venda uns 250 exemplares. Ampliamos logo da publicidade.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Vilagarcía avanza no proceso de digitalización do seu ciclo da auga. A cidade é un dos concellos que se vai beneficiar dunha liña de axudas para modernizar o servizo. Trátase dun plan impulsado pola empresa concesionaria da auga Espina e Delfín, dotado cun orzamento de 3,9 millóns de euros. En conxunto, vanse ver beneficiados 9 municipios cun investimento total de 10 millóns. Deles, 7 proveñen das axudas do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central. Vilagarcía é o concello tractor deste proxecto. As primeiras medidas comezarán a implementarse en breve. Entre elas, salienta a sustitución dos contadores tradicionais por outros digitais, uns 20.000 en toda a cidade, que permitirán medir e transmitir o consumo de auga en tempo real, facilitando unha xestión máis eficiente do recurso. Tamén se van cambiar 23 bombas ou instalar placas solares, reducindo a dependencia enerxética das instalacións. Tamén se inclúe a sectorización da rede de abastecemento con 49 contadores, a instalación de caudalímetros ou a desinfección da estación de tratamento de auga potable. As principais son a instalación de contadores inteligentes, caudalímetros en puntos de captación, analizadores de calidade de puntos de captación, control de procesos, caudalímetros en etapa, analizadores de desinfección, sectorización, sustitución de bombas, planes directores, a creación dun xemelgo digital en base a unha modelización de redes, a plataforma xeoespacial do XIS. E, bueno, este tipo de actuacións o que van facer é que poñan o núcleo urbano dentro do mellor no mundo de xeración da auga. É moi importante que as administracións, neste caso con financiación europea, e as empresas adiquen recursos a que as novas tecnoloxías nos permitan xestionar mellor algo tan preciado como é a auga. Por ese ciclo que parece que abrimos a hebilla e por arte de magia temos auga na nosa casa, pero ese proceso é moi complicado hasta que todos podemos disfrutar del. Solo Empresarial do Atlántico, a SEA, vén de informar da venda dunha nova parcela no polígono industrial de Muros. A operación foi aprobada na última reunión do Consello de Administración da Sociedade, neste caso pola modalidade de venda directa de Chan. A firma adxudicataria resultou Panadería Rodolfo, especializada na fabricación de pan e de produtos frescos de panadería e pastelería, que ocupará unha parcela de 1.300 metros cadrados. E o Programa Integrado de Emprego 23-24 que levaron a cabo de forma conxunta os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra chega ao seu remate e faino cun balance moi satisfactorio, cunha porcentaxe de empregabilidade de preto do 70%. O desenvolvemento deste programa permitiu mellorar as capacitacións dunhas 100 mulleres da comarca do Barbanza a través do traballo realizado en actividades formativas, orientacións laborais individualizadas, prácticas en empresas e prospección laboral. A capacitación foi concibida para os principais sectores productivos da zona e incluiu módulos formativos de envasado, acondicionamento e embalaxe de produtos alimentarios, elaboración de pezas cárnicas, sistemas e procesos logísticos, mercadotecnia en liña ou cociña e restauración, entre outros. De cara ao ano que ven, xa lle foi concedida unha nova edición deste programa, aínda que vai ser mixto e non exclusivo a mulleres. O PIE está subvencionado pola Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta e o Servizo Público de Emprego Estatal. A Deputación de Pontevedra pon en marcha a segunda edición de Cultureo, o programa que busca facilitar o acceso de agrupacións en ánimo de lucro e concellos a actuacións de diferentes artistas da provincia. Este ano está dotado cun 1 millón de euros e conta con 1.300 artistas inscritos. Cada entidade poderá solicitar unha actuación do catálogo e para que vos fagades unha idea. Este ano, no Culturea, espallou máis de 3.500 actuacións por toda a provincia, chegando a todos os recunchos, que é un dos obxectivos que estamos a perseguir.
No marco deste Culturea, a Deputación retribuirá aos grupos con importes que van dos 200 aos 800 euros segundo a categoría que pertenzan. A entidade, pola súa banda, terá que asumir o resto do caché. Esta nova edición do Culturea foi aprobada na Xunta de Goberno Provincial celebrada esta mañá. Un encontro no que o Goberno deu luz verde a outras iniciativas como os programas Activa e Máis Benestar 2025, dirixidos a favorecer o envellecemento activo da poboación, que contan cun orzamento de 370.000 euros. Entre outras intervencións, o Executivo de Luís López aprobou tamén destinar 150.000 euros á promoción da provincia en feiras e certames turísticos. Así, o vindeiro ano, a Deputación contará con stand propio en lugares como Madrid, Barcelona, Ourense e Santiago. Meis prepárase para un dos seus grandes clásicos do Nadal. Falamos, como non, da Feira do Galo de Curral, unha cita que terá lugar o vindeiro día 22 no Mosteiro. As criadoras calculan que este ano venderán uns 250 exemplares a un prezo de 12 euros o kilo. Para animar as vendas, o Concello organiza de forma paralela para ese día un mercado de Nadal e a visita de Papá Noel. É unha das imaxes que mellor representa o Nadal no Concello de Meis. Falamos da Feira do Galo de Curral, unha cita que, como manda a tradición, vaise celebrar o vindeiro día 22 no Mercado do Mosteiro. A ela acudirán 9 criadoras que levan meses mimando e vendo medrar os seus galos. Críase ao aire libre, con produtos naturales da casa, botaba normalmente casi todo o día fora, e con 9 meses de crianza e con moito traballo. Cada un deles pesa arredor de 4 ou 5 kilos. Este ano, a pesar do esforzo que supón, decidiron manter os prezos. Vanos vender a uns 12 euros o kilo. Desta volta criaron uns 250 exemplares. Deles, moitos xa teñen dono porque a feira van levar tan só 175. Claro, hai xente que de uns anos para outros xa deixan reservada, chamante por teléfono, hai xente que van recoller mesmo a feira, pero hai xente que xa prefere vir a recoller antes. Este ano a feira cadra en domingo, polo que o Concello decidiu redobrar esforzos para animar aínda máis as vendas e ofrecer unha programación paralela á cita. Este ano van organizar un mercado de Nadal. Vai a ser un mercado pois que fundamentalmente é de artesanía, vai haber postos de artesanía, de ganchillo, de cerámica, de bisutería da India, de Turquía, de xabos naturais, velas decorativas, plantas, chucherías, mel, complementos, o sea, postres, é dicir, que vai haber de todo tipo. Tamén visitará a Vila Papá Noel. E ademais se vai agasallar a todos os nenos de Meis que veñan a visitalo pois con un chocolate máis con churros. Poderán facerse fotografías e falar con Papá Noel. A rapazada poderá acompañar a Papá Noel entre as 12 e as 2 da tarde. E falamos agora de deporte. Ribeira collerá o vindeiro domingo 29 de decembro a 14ª ruta BTT de Nadal. Na proba organizada polo Concello en colaboración co Club Os Saltamontes, Arousa Neo e a Asociación de Veciños de Carreira, prevese unha participación duns 300 ciclistas. Ribeira acollerá o domingo 29 de decembro a súa BTT de Nadal, unha proba xa consolidada que chega este ano a súa 14ª edición. A proba, que será libre cun carácter non competitivo, arrancará ás 9 da mañá dende o Complexo Deportivo da Cieiteira. É unha proba pois que encadra xusto na metade do Nadal, é unha boa ocasión tamén así para manterse en forma e evitar os excesos. Bueno, pois tamén dentro do Concello pois ofertamos tamén estas probas así nestas épocas porque tamén hai moita pois afición na bici da montaña na nosa vila como nos arredores. A BTT está organizada polo Concello en colaboración co Club Os Saltamontes, Arousa Neo e a Asociación de Veciños de Carreira. En ela haberá 2 percorridos, un curto de 30 km e outro longo de 40. En realidad son 2 rutas, como veñen sendo habitual, a máis larga, por decirlo dun xeito, está nos 40 km, 41, nos casi 1.200 metros positivos, 1.180 creo que salen, a máis corta hai un pequeno bypass, como se fixo en edicións anteriores, onde se poden acortar uns 10 km, acortando tamén un pouquiño de desnivel. Pasamos por distintos enclaves, como pode ser a zona da Pedra das Cabras, de novo a zona de Cudieiros, Moldes, recorremos tamén o Monte de San Alberto, metémonos un cachiño na zona de Sirves, volvemos pola Pedra da Rá. Vamos, que recorremos certos enclaves do Concello, non todos, porque é bastante amplio e hai moito que visitar, pero claro, cada ano tratas de
tratas de ver as zonas máis representativas. Nós o que queremos é que sea un día feliz e doado de pasar unha mañán de BTT. Así que fago un chamamento outra vez a todos, BTTs, a todos os bikers de todo Galicia, pero principalmente os de Barbanza. Animada-vos a vir aquí, que vos queda cerca. E disfrutade dunha boa BTT. As inscricións están aínda abertas, podéndose realizar ata o vindeiro 23 de decembro a través da páxina de Cronotec. O prezo da inscripción será de 10 euros. E rematamos o informativo de hoxe, o derradeiro desta semana, con música, co último videoclip que presenta Javi Maneiro, vocalista de Heredeiros da Cruz. Trátase do seu novo single Anxos do Inferno, que xa se pode ver nas diferentes plataformas. Producido por Fran Gude, conta coa colaboración de Rubén Cores os arranxos e a guitarra, Manu Rey a batería, Pachi Cruz ao baixo, Iria Iglesias aos teclados, Fernando Calvo a guitarra e con Sonia Lebedinsky nos coros. O novo tema pecha o ciclo iniciado co seu disco Un bonito despertar, un proxecto que xurdiu tras a súa repentina enfermidade e tenta ser un agradecemento aos propios sanitarios que o atenderon durante esa etapa na que estaba convalecente. Así, con Javi Maneiro, marchamos de fin de semana. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Solo teño ollos para ti, solo teño ollos para ti, no teu sorriso hai anxos coidando de mí. No inferno, anxos coidando de mí. No inferno, triste alento contido neste muiño do vento, a forza do río morre as portas do océano. Na saúde da mente asoma a valentía a virtude, alume o vagalume nesta vida intermitente. Anxos coidando de mí. No inferno, anxos coidando de mí. No inferno. Volvean os cans, as campas tocan paso doble, choronas queren cobrar, eu escapar da morte. Solo teño ollos para ti, solo teño ollos para ti.